De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Lucía Santos, portavoz do BNG no Concello de Marín. Moi boa noite, como estamos, Lucía? Moi boa noite, Antonio. Moitas grazas por contar con nos no vosso programa. Este é a casa de todos e de todos os concellos nos que temos cobertura e nos que damos cobertura tamén informativa. Que balance facemos das incidencias e das borrascas, aínda que non teña vostede demasiadas competencias? Ainda que non continúe, que continúe no tempo. Por sorte, en Marín as incidencias están sendo menores, non hai danos graves a día de hoxe e, bueno, co único impedimento a problemática cada vez que nos pechan a chamada autovía. Claro. Que causa caos na circulación en Marín, pero a maiores diso, por sorte, non podemos lamentar de momento maiores graves. É unha das principais vías, lógicamente, de acceso principalmente ao tráfico pesado que vai ao porto, a todas as industrias e naves que hai no porto, e iso altera todo o proceso. Bueno, hubo incluso a reunión para pedir hasta co subdelegado do Goberno e o Concello de Marín e a Autoridade Portuaria para pedir máis información máis rápida, poder señalizar, poder informar para que haxa menos trastornos e poder desviar tamén o tráfico para outra entrada, que sería pola circunvalación, non? Así é, hubo unha xuntanza a semana pasada porque, aínda que é habitual que todos os anos pois as cortes puntuais, isto sí que está sendo unha anomalía, claro, con toda esta cantidade de borrascas, pois que teñamos tantos días seguidos a estrada pechada e efectivamente está nos afectando no tráfico que vai ao porto, desviando ademais camións por vías urbanas e tamén colapsando totalmente o núcleo urbano de Marín, o sea, claro, que Marín, as vías que ten de acceso para o centro, pois pasan as dúas polo centro da vila, co cal o colapso era tremendo. Afecta os dos concellos, Pontevedra e Marín, pero principalmente o Marín, non? Sí. E todo o tráfico que vai principalmente ao porto, non? Sí, efectivamente. Pontevedra tamén ten colapso, evidentemente, pero maiormente en Marín, porque queda todo o núcleo cortado. Que solucións habría que tomar aí? Ten que ser o Ministerio, ten que ser... Pois aí, evidentemente, terá que ser o Ministerio quen dé resposta, pero está claro que as construccións que se están facendo no litoral, a medio ou longo prazo, pois teñen as consecuencias que está tendo hoxe en día esa estrada, que o mar invada a carretera, co cal haberá que pensar en alternativas e en desviar a estrada máis lonxe do litoral. Unha das obras que se está prevista para os vindeiros meses ou próximamente, non sei se no 26 ou no 27, sería o dragado do Lérez, que lógicamente afecta hasta aí un pouquiño a esa, zona de autovía, polo menos. Podría axudar a favorecer? Pois confiemos en que iso favoreza, claro, que as mareas vivas pois non sexan tan fortes como para invadir a estrada. Claro. E no resto, estamos podemos decir que un ano das vindeiras eleccións, hai que examinarse ante os veciños de Marín. Que balance fai da xestión do Goberno do Partido Popular e da señora Ramallo? A un ano vista, 3 anos de xestión. Podemos poñelo, porque estamos prácticamente aí. Sí, exacto. Pode soar atópico e podes esperar esta resposta, obviamente, pero está claro que a xestión está sendo nefasta e ademais é que nos basamos en datos totalmente obxectivos. As obras que se levaron a cabo por parte do Goberno do Partido Popular non están tendo o resultado final que se esperaba. Todas as obras están tendo demoras, están tendo custes máis elevados do que se estimaban, e o resultado non está sendo o proxectado. E temos, ademais, mostras de abondo para asegurar o que comentamos. Pois podemos empezar co Centro Cultural, onde hai unha demora importante na obra, onde hubo un sobrecusto tamén moi importante. Estamos xa falando do custe final de máis de 6 millóns de euros e onde se eliminou espazo, ademais dese centro cultural, onde se estaba previsto facer un parking soterrado
para aparcamento, para o funcionamento do centro cultural, e houve que eliminalo por un estudo que faltaban datos, que faltaba un estudo xeotécnico do lugar por mala ubicación e por falta de previsión. Podemos continuar coas obras realizadas na infraestructura da piscina municipal, onde se investiron 600.000 euros no ano 2024 para eliminar para poder aislar o edificio, e os 3 meses resulta que comprobamos que está habendo entrada de auga ao edificio. A día de hoxe sigue estando defectuosas as instalacións, pedimos información e está habendo unha falta de transparencia enorme en todas as obras que se están facendo. Podemos falar do resultado das obras que se están realizando en diferentes vías. Estamos a favor totalmente que se fagan reformas urbanas que faciliten a peonalización, que faciliten o movimento viario, pero que o resultado non está sendo positivo. Está habendo problemas de inundacións que antes non había, ao marxe do que está chovendo últimamente, pero hai problemas de inundacións en locais que antes desas obras non estaban tendo. E así poderíamos seguir enumerando erros que está habendo en todos os proxectos. Vías que se acaban de asfaltar e as 2 semanas teñen unhas fochancas importantes. Vías municipais, provinciais... Aí podemos nomear estatais, provinciais, municipais, entran todas. Agora mesmo Marín podemos enumerar múltiples vías de todo o concello e en moi mal estado, pero o que máis nos alarma, o que máis nos chama a atención son vías como pode ser a Avenida de Ourense, como pode ser Concepción Arenal, que son recentemente asfaltadas e que as 2 semanas contadas hai unhas fochancas importantes. Vense esa por mal estado de material, vense esa por facelo nun momento de choiva, que iso ao final repercute no mal resultado, pero o resultado de actuacións que se están facendo... As fochancas non se reparan, non se repoñen, non se tapan, digamos. Si se repoñen, aos poucos días están outra vez no mesmo estado. O que se necesita é facer un asfalto uniforme e en boas condicións para que iso non pase. E ao final estamos falando, ademais de como se están xestionando cartos públicos, ben sesa cartos do Estado, ben sesan cartos da Deputación, pero que son cartos públicos de todas e todos. E ese, digamos que ese plan de acción integral chamado Marín 360, que ademais leva fondos europeos importantes, máis ou menos o Concello fala de 6 millóns ou máis de 6 millóns de euros de financiación. Como valora vostede no conxunto destas obras que estaba falando? Pois confiemos en que se leva a cabo da mellor maneira posible polo ben de todos os veciños e veciñas, e que iso teña un resultado óptimo, que non teñamos que lamentar que estas infraestructuras que se leven a cabo, que o resultado non sexa o esperado. Esperemos que se faga con sentidiño. Perdón, de orzamentos, como valora vostede os orzamentos? Pois agora estamos esperando a que o Goberno do Partido Popular volva a presentar os orzamentos para este novo ano. Si é certo que nestes anos pasados a crítica do BNG era porque eran uns orzamentos moi básicos, moi limitados á xestión do día a día, a cubrir os gastos diarios do Concello, pero non recollían necesidades que o pobo de Marín necesita. Iso é o que votamos en falta, máis ambición, máis propostas que axuden a realizar un Marín con futuro, a que den resposta a necesidades do noso pobo. Si quere, esténdase nesto e apunte algunhas das propostas. Pois, por exemplo, Marín está tendo un grave problema de falta de aparcamento, problema que, ademais, ven da man do Goberno do Partido Popular, que foi eliminando sistemáticamente zonas de aparcamento sin crear novas zonas, e hoxe en día a veciñanza de Marín ten un grave problema para poder aparcar, especialmente as veciñas e veciños que se desplazan das parroquias, a que non contamos con servicios óptimos de transporte público, co cal é necesario o uso de vehículo privado.
Como esa, pois, podemos falar de falta de espazos municipais, como pode ser unha nova biblioteca municipal, que se nos queda pequena dende hai moitos anos, como poden ser novas oficinas para servizos sociais, xa que na actualidade pois tampouco son moi accesibles para as persoas usuarias destes servizos. Marín ten moitas necesidades que non se están cubrindo. Dende o BNG tamén estamos levando adiante unha campaña moi importante para crear ese novo Marín que a veciñanza precisa, como é a campaña de Abrir Marín ao Mar, onde solicitamos a recuperación de espazos tanto das instalacións do Porto como da Escola Naval Militar para aí crear zonas verdes, zonas de uso público para as veciñas e veciños. Por iso que Marín ten moito onde investir, ten moito por facer. E logo iremos á política social, na política, digamos que de apoio ao comercio e na política de desenvolvemento económico. E non só o que está dentro do Porto e a ese polo digamos que de tracción económica e de emprego, sino tamén no pequeno comercio. Cal é a súa valoración da xestión municipal? Pois o pequeno comercio precisa de maior apoio institucional. En Marín precisamente estáse dando a situación de que cada vez son máis os locais baleiros. Non hai futuro para o comercio de proximidade e fan falta máis iniciativas. Un dos problemas que está afectando enormemente é a falta de aparcamento que comentaba antes e que o goberno do Partido Popular nega ese problema e non está traballando en alternativas que Cando fala deses aparcamentos disuasorios, son suficientes? Son insuficientes, son totalmente insuficientes. Son pequenos parches e, ademais, por un tempo limitado, porque no momento que os donos desas zonas que irán necesiten de novo recuperar os terreos, imos perder prazas de aparcamento, ademais de denunciar a falta de transparencia na xestión deses espazos. Hai pouco coñecíamos un dos terreos en Concepción Arenal que nos está costando a todos os marinenses cerca de 2.000 euros o aluguer dese terreo por mes. Hai moitos máis e non sabemos cal é o custe. Non sabemos canto se está investindo nun aluguer que está dando un pequeno resultado, pero nun período de tempo a medio prazo. Pero non hai un proxecto de futuro, non se está vendo ningunha liña de actuación para poñer unha solución a ese problema. E iso está afectando enormemente a todos os comercios, a que a xente que se ten que desplazar a Marín moitas veces opta por ir a concellos veciños onde teñen máis facilidade para aparcar. Asociacións de comerciantes, Centro Comercial Aberto Estrela de Marín, digamos que incluso o bono comercio de Marín que entra en vigor estos días, este venres, vale? E tamén a Plaza de Abastos ou o mercado, vale? Porque eso tamén é unha das partes importantes de cada concello, de cada pobo. Sí, así é que dan unha vida á localidade. Que falta aí ou que hai que facer? Pois o que piden é maior apoio por parte do Concello, que haxa máis iniciativas. Nos, por exemplo, hai unha proposta que hai moito que levamos demandando e que é moi sinxela, que é simplemente facer campaña a pé de rúa que anime as veciñas e veciños a consumir no comercio de proximidade, algo tan simple e non o están valorando. Atraer actividades culturais tamén, onde a xente, unha vez que ven a esas actividades, acabe consumindo no comercio de proximidade. Son pequenas actuacións que non se están levando a cabo e que son sinxelas e que traerían un efecto inmediato moi positivo. Entendo que isto sería fora dos meses de verán, donde hai demasiada... ou donde hai moita xente. Donde hai moita xente, pero desestacionalizar é complicado? Non é complicado. O que pasa é que hai que pensar e hai que diseñar un calendario de actuacións, pero non é complicado. É ter vontade, é querer. Bueno, política social.
SAF, todo o que queira poñer aí, en todo este paquete de política social, que lea a súa valoración e as súas propostas. Pois, por comezar, gustaríame poñer en valor o traballo que están facendo todas as traballadoras e traballadores dos servicios sociais de Marín, que en moitas ocasións están baixo mínimos, como podería pasar ata hai escasas semanas, dende o Consello da Muller, onde só había unha traballadora facéndose cargo pois, a todas as necesidades, ademais inmediatas, que hai que atender nesa área. Logo, se falamos de temática social, lamentar tamén a falta de apoio da alcaldesa de Marín, de María Ramallo, nas reivindicacións da veciñanza en canto á sanidade pública. Nega ás veciñas e veciños as demandas para ter médico de familia, para ter unha atención primaria digna, de calidade e pública. E, bueno, non sabemos como pero cada vez que levamos queixas ao Concello, queixas aos plenos municipais, queixas que ademais nos veñen da propia veciñanza polas demoras para ter unha cita médica, porque os médicos non dan abasto, por calquer problemática dese tipo, non sabemos como que a alcaldesa sempre nos di que ela pediu cita e que lla dan ao día seguinte. Ou ela é unha privilexiada e o resto das veciñas e veciños de Marín pois temos un castigo, que temos que esperar 2 semanas por unha cita médica ou está mentindo a veciñanza, evidentemente. E logo botamos en falta tamén, aínda que isto non dependa tan só do goberno municipal, que tamén se poden facer xestións e tamén se pode facer traballo municipal, a falta de atención a unha problemática social que vai en aumento e é dramática e é preocupante, como é pois a saúde mental, que sobre todo está afectando enormemente a xente moza, a mocidade. Aí preocúpanos moito que non se este levando a cabo iniciativas reais e con resultados óptimos. E estos servicios levados ás parroquias e o resto de servicios que ten que facer o Concello nas parroquias, ben sexa alumeados, ben sexa instalacións públicas, centros deportivos, centros culturais, etc. Faga un balance das parroquias. As parroquias teñen moitísimas necesidades. Hai unha especialmente grave, que é a falta de saneamento. Hai moitos núcleos en diferentes parroquias que hoxe en día non contan con saneamento. Por destacar unha que é especialmente grave, a zona de Coirados, onde hai unha dúcia de vivendas, onde as familias teñen que estar abandonando as súas casas por falta de auga. Ante esa gravidade, o goberno municipal debería tomalo con urxencia e buscar fondos onde sexa, na Xunta, para que as familias non teñan que abandonar as súas vivendas por falta dun servizo tan esencial como é a auga. Polo que aí o goberno debería darlle prioridade total e absoluta. Levan 14 anos de goberno e hoxe en día todos eses núcleos siguen sin servicio de saneamento e auga, pese a que teñen as promesas do Partido Popular dende hai 14 anos, pero non se levaron a cabo hoxe en día. Outra das necesidades das parroquias é a falta de transporte público que cubra as necesidades da veciñanza, co cal, ao final, as familias están obrigadas a ter que utilizar o vehículo privado para o desplazamento. Si falamos de infraestructuras, hai casas de cultura en cada parroquia, hai algunhas que son municipais, pero a maior parte delas si son de comunidades de montes, que a veciñanza pois se ocupou da construcción desas vivendas para ter un local onde realizar as actividades. Logo, hai outra necesidade importante, como é un pabillón de deportes na zona de Seixo, onde é o segundo núcleo urbano do noso Concello de Marín, que tamén levan décadas demandando ese servizo e a día de hoxe sigue sin dárselle resposta. Os pabillóns, ademais do centro da vila, pois, por sorte, están saturados de actividades. Hai un calendario de actividades deportivas moi completo e a zona de Seixo, onde ten unha poboación importante, sería necesario, tanto para dar resposta a ese núcleo, ao colexio que non conta con pabillón, ao colexio de Seixo, que tamén é dese núcleo, como para
servir tamén de soporte a todas esas actividades deportivas que se realizan no Concello. O Lago de Castiñeiras e esa renovación, reforma do proxecto, como valora vostede o BNG de Marín? Parécenos positivo o que se está facendo, pero dende o BNG queremos ser serios e rigurosos e aspiramos a moito máis. De feito, estamos convencidísimos de que unha zona como é Castiñeiras necesita dun proxecto moito máis ambicioso, moito máis global, donde ademais aí se impliquen as 4 comunidades de montes que conforman ese espazo, as 2 comunidades de montes de Marín e as 2 comunidades de montes de Vilaboa. Dende o BNG, de feito, acaba de trasladarse unha proposta ao Parlamento que levaremos tamén ao Concello para pedir o apoio, onde pedimos a implicación da Xunta de Galiza. A Xunta ten que poñer fondos aí e liderar, ademais, unha xestión onde se leven proxectos ordenados, proxectos onde se conte, evidentemente, coas 4 comunidades de montes, pero que haxa unha coordinación e que, ademais, as comunidades de montes non teñen fondos suficientes para levar a cabo mantemento, conservación ou novas actuacións que precisa a zona de Castiñeiras. Temos aí un pulmón verde, xa non só para a comarca do Morrazo, sino para toda a área sur de Pontevedra, moi importante, e habería que pola en valor, pero de verdade, non con pequenas actuacións que dependen de pequenos investimentos do Concello, sino algo moito máis serio e máis ambicioso, como así o precisa a zona de Castiñeiras. E no resto de rutas ou de sendas, que lógicamente Marín ten moita costa, e ten moitas das sendas. Sí, ten varias sendas, ademais de que contamos cunhas praias que son fermosísimas, de gran calidade, e que nos encanta disfrutar, pero sí é certo que é necesario que esas sendas se coiden a diario. Moitas veces nós mesmos nos atopamos coa senda en mal estado, donde non está desbrozada ou donde non está ben sinalizada. E nese sentido, ademais, o goberno do Partido Popular debería apostar moito máis a ese tipo de actividades e pôr en valor, ademais, un turismo verde, un turismo sustentable para o Concello de Marín. A campaña feita de turismo, como a valora vostede? A última deste verán pasado? Pois moi escasa e que ademais non nos adapta á realidade. En Marín, por exemplo, hai unha asignatura pendente que é a posta en valor de todo o patrimonio arqueolóxico que ten o noso Concello, que é tremendo, é bestial. Temos o Menhir de Currás, que é único en toda Galiza, porque pesa máis de 15 toneladas e é o único que se conserva dunha soa peza. Pois hai veciños de Marín hoxe en día que non coñecen ese menhir, non saben onde está, non teñen coñecemento del. Podemos falar do Castro da Subida, onde hai máis de 14 anos que hubo unha actuación onde se puso en valor, pero aí quedou, non se volveu a actuar. Temos os petróglifos de Mogor, onde tamén se precisa mantemento. Este verán denunciábamos o mal estado das bases para poder observalo, as bases que son madeiras e estaban rotas e supoñían un perigo para calquer visitante, e a información está aí, as fotografías están aí. É unha pena que non se aposte e que non se poña en valor un patrimonio tan rico como temos en Marín e que atraería turismo, e que o turismo, ademais, pois tería resultado positivo no comercio. Como valora a programación para este carnaval que, bueno, non sei se estamos xa ou tocando coas mans? Pois en Marín, a piques de comezar, e a ver se o tempo nos deixa, darase inicio este sábado co desfile infantil, o domingo co desfile adulto, o mércores teremos a celebración do enterro da sardiña, onde nunca nos perdemos esa actividade ben de interese turístico, pero sí que botamos en falta outras actividades que o actual goberno foi desbotando, como pode ser o concurso de murgas, que é unha actividade tradicional que durante décadas se viña realizando en Marín e foi suprimida, por exemplo.
e que se poña un pouco máis en valor a actividade pois máis tradicional e que se está perdendo por falta de interese. Lucía Santos, foise o noso tempo, pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira ou que non lle preguntei neste pase pola edición de Falemos. Moitísimas grazas. Pois dicir que vemos un Partido Popular, un goberno que está agonizando, que despois de 14 anos de goberno do Partido Popular son incapaces de dar dar resposta a problemas serios que ten o Concello de Marín, moitas veces incluso creándoos eles mesmos, como é a falta de aparcamento. E como resultado temos a perda de poboación de Marín, onde hai 14 anos Marín contaba con case 26.000 habitantes e hoxe en día temos menos de 24.000. Isto é o resultado de falta de políticas. A veciñanza dicirlles que o BNG amósase aquí disposto a seguir traballando, como así o vimos facendo nestes últimos anos, cun traballo serio, responsable e en positivo, onde intentamos dar unha resposta ás problemáticas das veciñas e veciños e mellorar a calidade de vida da veciñanza, polo que aquí estamos, e o BNG seguiremos traballando por un futuro próspero para Marín. Lucía Santos, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión. Bo carnaval, moi boa noite, bo carnaval. Igualmente, e moitas gracias. Moitas grazas e esperemos poder disfrutalo e que o tempo nos dé unha tregua para vivilo. Bueno, casi facía falta agora unha tregua, non? Pois sí, din que nunca choveu, que nunca escampara, pero xa se nos fai moi longo, demasiado. Moitísimas grazas por contar con moi boa noite. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores, volvemos dentro de instantiño e recibimos a Esteban Ares, o reciente alcalde de Lousame. Non o perdón, ten moito que contarnos deste concello, así que hasta dentro de un instantiño.